Hoxe imos estudiar o concepto de rocha. Estudiamos o concepto de minerais, agora nos pasamos a outro concepto, digamos, máis complexo, que é o concepto de rocha. Que é unha rocha? É un agregado coherente e multigranular formado por un ou varios minerais e ou mineraloides. Me explico. Un agregado. Agregado quere decir que é compacto. A diferencia entre unha rocha e un sedimento, como que está aquí nesta bolsa, é que aquí non hai compactación. Isto sería un sedimento, máis ou menos fino, mentras que unha rocha ten que estar compactada, ten que ser un agregado, coherente, polo tanto, multigranular. Que significa multigranular? Formado por gránulos ou como partículas. E de que están formados eses partículas? Están formados de minerais, un ou varios, ou mineraloides. Que significa isto? Bueno, pois significa que hai de todo nas rochas. Por exemplo, hai rochas formadas por varios agregados, por varios minerais. Por exemplo, aquí este é un granito, estamos vendo un color blanquecino que é cuarzo, estamos vendo un color máis grisáceo que sería feldespato, e temos este color negriño que sería a biotita, que é a mica. Cuarzo, feldespato e mica formarían unha rocha, que moi coñecida en Galicia, que llevamos a chamar granito. Pero esta rocha, que estaría formada, en principio, polo menos por 3 componentes, non tería nada que ver, por exemplo, con esta cuarcita. Esta cuarcita é unha rocha que, como a súa propia palabra indica, só está formada por un mineral, que é o cuarzo. Pero tan rocha é unha cuarcita, como un mineral, que un granito formado por varios minerais agregados. Tamén poderían entrar a formar parte, incluso, mineraloides. Polo tanto, repito, unha rocha é un agregado coherente multigranular formado por un ou varios minerais e ou mineraloides. Que tipos de rochas podemos atopar na natureza? En principio, as rochas se poden clasificar en 3 grandes grupos: rochas sedimentarias, rochas magmáticas e rochas metamórficas. Iremos desgranando un pouco que é cada cousa. Rochas sedimentarias se forman a partir de sedimentos, de materiais que están, digamos, desfeitos, que están perfectamente desagregados, pero que unha forza, como pode ser a presión, lixeiras presións ou pequenas temperaturas e un cemento, van a facer que queden compactadas. En ese caso xa non falamos de sedimento, sino que falamos de rocha. E teño aquí un exemplo maravilloso. Mira, isto é unha maravilla. Isto é como area de unha praia, como se fose de unha duna, pero que, de alguna maneira, quedou compactado. Se recoñece perfectamente a área. Fixaderos que incluso ten unha piña de un pino que estaba ali, un piñeiro que deixou caer unha piña e quedou incorporada a isto. Estaba casi en proceso de mineralización, ou sea, de fosilización. Isto xa non é un trozo de area. Perdón, un trozo de area. Non é unha rocha. Non é como un flan na praia que botando un pouco de auga queda a forma algún tempo, pero lle das unha patada e se desfai. Isto está coherente. Isto é unha rocha sedimentaria. Como está formada por area, é unha areísca. Unha areísca. Formada por area, se chaman areísca. Sería un exemplo de rocha sedimentaria. Vamos a ver outros exemplos. Un tipo de rochas sedimentarias son as detríticas. Detríticas son aquelas rochas que se forman por acumulación de sedimentos en unha zona baixa e que logo se vai compactando. E dependendo de como se compacten, van a recibir diferentes nomes. Por exemplo, unha areísca, como a que acabamos de estudiar, esta ou esta, está formada por graos de area lisa, si lle fago así, é áspera. Están formados de graos de area sedimentados. A isto se chama areísca. Pero, cando esta areísca ten graos máis grandes que se recoñecen, porque as rochas detríticas se parecen moito aos sedimentos dos que proveñen. Entonces, se chaman conglomerados. E os conglomerados poden ser de 2 tipos.
cando os conglomerados teñen, digamos, os clastos, que son as partículas que os forman de color redondo, de forma arredondada, esférica, se chaman pudingas. Isto é unha pudinga. Mentras que cando os cantos son angulosos, se chaman brechas. Esta é unha brecha angulosa, esta é unha pudinga arredondada. Os materiales que se unen se chaman clastos, e o material que agrupa a eses clastos lle chamamos cemento ou matriz. De acordo? Entonces, pudinga e brecha son dous exemplos de conglomerados. E por último, dentro da que son as rochas detríticas, temos as rochas detríticas que se forman con materiais moi finos, partículas super finas. Son todo rochas moi blandas. Fixados que eu coa uña lles fago daño. Isto sería unha arcila, sería como barro seco, que vos estades acostumbrados a traballar con arcila. Isto que se me desfai aquí, porque son rochas, repito, sedimentarias, pouco compactadas todavía, lle chamamos arcila. Serían exemplos de rochas detríticas. As rochas tamén sedimentarias de tipo salino, que se forman pois por precipitación, temos, por exemplo, a halita. A halita sería a típica rocha formada solamente por un mineral, por cloruro sódico. Xa o estudiáramos como mineral. Esta rocha, que por suposto, se a chupamos está moi salgada. Alguén a quere chupar? A ver, chupa. Que? Sal. Bueno, pois eso demostra que está formada por cloruro sódico. Son rochas que se forman por evaporación. Entonces a sal que está disolta na auga precipita e se forma unha rocha. A esta rocha le chamamos, por exemplo, halita. Vale? E logo temos outras rochas de tipo calcario, que tamén se forman por precipitación, pero de tipo orgánico. Son moi típicas, por exemplo, as estalactitas e as estalagmitas. Esta sería unha rocha formada por carbonato cálcico de precipitación nun teito de unha cova. Esta concretamente é unha estalactita porque ten un furo aquí que é típico das estalactitas. As estalagmitas, en cambio, son macizas. Sabedes que as que colgan das rochas se chaman estalactitas e as que están abaixo polo goteo, que se van acumulando, son as estalagmitas. Esta é unha estalactita. Fixaderos outra rocha, por exemplo, de origen orgánico, que se chama lumaquela, pero ou tamén unha brecha calcaria, pero fixaderos, se observa perfectamente que está formada por restos orgánicos de moluscos, cunchiñas pequenas, pero non son cunchas. Isto é unha rocha, é blanda, non lle vou a dar un golpe, pero isto é unha rocha, porque é un agregado coherente, e polo tanto está formada pola unión de distintos restos de caparazóns de moluscos. Se chaman lumaquelas. É outro exemplo de rocha orgánica, calcaria, en este caso formada por os caparazóns. E por último, nos quedan as rochas organóxenas, que son formadas a través de precipitación de carbón, e temos fundamentalmente os seguintes grupos. A turba, que é restos de materia orgánica de plantas que aínda se detectan restos de folliñas ou de raíces, se chama turba. Si é máis rico en carbón, falamos de lignito. En Galicia temos moitos lignitos, son carbóns que xa se poden utilizar para nas centrais térmicas, dan moita enerxía, lignito. Si é máis rico todavía, falamos de hulla, teñen unha maior riqueza en carbono, xa chegamos casi ao 90%, e logo xa temos a antracita, que é moitísimo máis rica todavía. E logo temos de origen mariño, o carbón é de origen terrestre, pero de origen mariño, que eso non o vamos a ver, sería un líquido que está aquí espesote, que é o que lle chamamos petróleo. A este tipo de rochas sedimentarias se chama tamén rochas organóxenas. Repito, de origen terrestre, turba, lignito, hulla e antracita, e de origen mariño teríamos o petróleo, que diría aquí en esta botiño, o asfalto, que tamén o empregamos para
para asfaltar as estradas. Realmente é basalto, é unha especie de rocha, se quenta para que estea máis blando e se bota en riba como pavimento das estradas. Pero son restos de animais e plantas mariños que sufriron un proceso de transformación e se convirten en o que hoxe chamamos fontes de enerxía non renovables, ¿no? Pero, repito, restos de plantas terrestres, os carbóns, e restos de materiais mariños, os petróleos e os asfaltos. De acordo? Son rochas de tipo organóxeno. Todas elas son rochas de tipo sedimentario. Outro gran grupo de rochas son as rochas magmáticas. As rochas magmáticas, como a súa propia palabra indica, veñen do magma. E o magma é esa especie de masa fundida a altas temperaturas, formada por componentes como son os silicatos, tamén hai gases e vapor de auga. Magma, para que o entendades, é un pouco o que bota un volcán en erupción, que eso é o material que está no interior terrestre e que está a altas temperaturas. Pois ben, si o material que está no interior terrestre enfría lentamente, falaremos de rochas plutónicas. Esta granito é unha rocha plutónica. Plutón significa profundo, quere dicir que enfría a baixas temperaturas lentamente no interior terrestre. Mentras que unha rocha co mesmo material de partida pode ser volcánica, como esta lava. En este caso, enfría bruscamente cando o volcán o bota en erupción ao exterior. Cal é a diferencia? Pois que unha rocha plutónica é compacta, moi apretada, densa, mentras que unha rocha volcánica, como ten poros do aire que arrastra cando bota o aire, cando sale a lava en erupción, entonces pesa pouco. Un exemplo exagerado, isto sería lava volcánica, de unha rocha de tipo volcánico sería a pumita, a pedra pómez. Flota na auga, de tan lixeira que é, porque está chea de furos, chea de poros, dos bolsas de aire que lle quedan cando sale polo cráter volcánico. Sin embargo, fixádevos, o material de partida é o mesmo. Estas tres rochas non se parecen en nada. Isto sería unha rocha plutónica e isto sería unha rocha volcánica. Esta sería lava, sería a primeira forma de erupción, e isto sería pumita, que aínda máis lixeira, eleva máis gases, arrastra máis gases que a propia lava, e polo tanto é menos densa. Serían a este tipo de rochas, lle chamamos rochas magmáticas, porque en todos os casos proveñen do magma. Por último temos o basalto, que é unha rocha tamén de tipo volcánico, como esta, que é unha rocha máis compacta, pero que tamén ten poros, de color negruzco, se chama basalto. E por último temos o que se chama vidrio volcánico, que aparece tamén nos volcáns, que é a obsidiana. Este brillo así típico da obsidiana aparece cristalizado cerca dos volcáns. Non teñen tempo para cristalizar, pero son, digamos que formas que teñen unha certa estrutura cristalina. Polo tanto, repito e acabamos. Rochas magmáticas, plutónicas ou volcánicas. Plutónicas, enfriadas lentamente, moi compactas, granitos, por exemplo. Rochas volcánicas, formadas en erupcións volcánicas, por exemplo, lava, pumita, basalto ou obsidiana. Bueno, por último, dentro do que é a clasificación das rochas, nos queda por explicar o que é unha rocha metamórfica. Metamórfica significa que cambia de forma, ¿no? Metamórfica. Entonces, son rochas nos que a presión e a temperatura son as responsables de que se formen. Nos víramos que é unha rocha sedimentaria típica, se aprecian perfectamente os restos. Pero, por aumento da presión, por aumento da temperatura, unha rocha, por exemplo, como esta, a turba, se pode convertir nun carbón, rocha tamén, pero xa metamórfico. Aquí a pureza, a transformación dos materiais iniciais é moito máis grande. Isto sería antracita, que sería o carbón máis rico en porcentaxe de carbono, e isto sería
turba, que sería moito máis pobre. Pero vamos a ver outros exemplos. Por exemplo, mirade, isto que estamos vendo aquí é un neis, que en Galicia temos moi bons exemplares. Hai un neis que se chama mundialmente neis en ollo de sapo. O nome collido de aquí de Galicia e se chama con ese nome en todo o mundo. Se chama ollo de sapo porque a veces ya aparecen así como grandes nódulos de cristais que parecen como os ollos dun sapo, ¿no? Pero fixadevos que apreciades aquí. É unha rocha que se observa unha estructura bandeada. Si vexo este neis ou vexo este outro neis, podo apreciar isto que estou dicindo. Este é un esquisto micáceo, un xisto. Tamén podería atopar esta estructura así un pouco horizontal en esta lousa, que é unha pizarra en castelán, esta lousa que ten como láminas. Tamén se podería apreciar esa estructura en forma de follas. Si collo, por exemplo, isto está collido na lanzada, é un xisto da lanzada. Fixádevos que ten esta estructura como follas. Recordaría a mica en minerales, non sei se os acordades. Esta forma de aparecer así en forma de follas se chama esquistosidade ou pizarrosidade. Por qué? Por que este neis, este esquisto micáceo, esta lousa, esta pizarra ou este esquisto teñen esta forma? Pois porque, se vos imaginades, o que pasou no momento do seu origen foi que a presión polos pesos de capas de sedimentos unhas en riba de outros e o aumento da temperatura provocaron isto. Me explico. Imaginadevos esta rocha sedimentaria, este conglomerado. Se aprecian perfectamente os materiais de partida. Se ve o cemento e se vean os clastos. Ahora, se isto o apretáramos na natureza con unhas presións impresionantes, un aumento da temperatura e un cambio dos materiais de partida, pasaríamos de ter unha rocha de tipo sedimentario a ter unha rocha de tipo metamórfico, como por exemplo esta, donde se ve que foi como aplastada, por eso conserva esta estructura bandeada típica das rochas metamórficas. Estades entendendo isto, non? Sí. Ben, fixádevos, esta rocha que é o xisto ten prácticamente a mesma composición. Ten biotita, mica negra, ten cuarzo, ten algo de feldespato, que este granito. Pero este granito é unha rocha magmática, plutónica, enfriou lentamente. E como tendo prácticamente a mesma composición, unha é magmática e outra é metamórfica? Pois a diferencia está na súa estructuración. Vedes que aquí o granito non presenta ningún tipo de bandeado. As partículas están ao chou totalmente. Están o feldespato, o cuarzo, a mica, están todos como revoltos. No neis ou no xisto aparecen con esta estructura típicamente bandeada. A isto se lle chama rocha metamórfica e se obtén na natureza por un aumento normalmente da presión e da temperatura dos sedimentos. O sea que non é imposible pasar de esto a esto. A veces a temperatura aumenta tanto que chegamos a unha cousa que os xeólogos se chaman anatexia. Anatexia xa é que o material sube tanto de temperatura por afundimento nas capas profundas do solo que chega a refundirse de novo material. En ese caso, casi volvemos de novo a reconverterse ao magma. A isto é o que lle chamamos ciclo xeolóxico. Que é o ciclo xeolóxico? O ciclo xeolóxico comeza por unha rocha magmática, se erosiona, se forman sedimentos, estes sedimentos se cementan, se forman rochas sedimentarias e estas rochas sedimentarias se comprimen e se requentan de novo e se forman as rochas de tipo metamórfico. Entendiche de ese ciclo? Sí, sí. Repito, rochas plutónicas cesan
o sea, magmáticas, se sean plutónicas ou se sean volcánicas. Se fora lava, serían volcánicas. Se obteñen sedimentos. Os sedimentos temos aquí, de momento, soltos, como este. Non son rochas, son sedimentos. Estes sedimentos se cementan e se forma unha rocha sedimentaria. Para eso hai que ter un cemento. Esta rocha sedimentaria se queda ou se pode erosionar, transportar, sedimentar e converterse de novo en sedimentos. Pero se non se converte de novo en sedimentos e sigue aumentando a presión e a temperatura, se pode converter de novo en unha rocha metamórfica. Esta rocha metamórfica tamén se erosionará, se transportará, se sedimentará e poderá de novo converterse de novo en sedimentos ou reafundirse de novo os materiais e converterse en eso que vos decía hai un momento que era a anatexia e converterse en unha rocha que de novo volva a ser de tipo magmático. Isto é o que lle chamamos na natureza ciclo das rochas. Vos queda claro? Sí. Bueno, para rematar, cales son as rochas máis características e comuns que nos imos a topar en Galicia, de todos os que estudiamos? O granito. Ben, en Galicia, mayoritariamente, o que vamos a ter é granito. Galicia é unha zona plutónica por excelencia, donde abundan moitísimas rochas de origen magmático, pero con carácter plutónico. En cambio, por exemplo, en Galicia non temos rochas volcánicas, non ides a topar lava. Para eso habría que irse a Canarias ou a outros sitios de España como Girona ou así. Ben, que máis podemos atopar en Galicia? En Galicia temos neis, xa vos lo dicen antes, o ollo de sapo. Este non é un neis en ollo de sapo, pero os neis e os esquistos micáceos tamén se ven. O sea que en Galicia algo de rochas metamórficas podemos topar. Non moitísimas, pero algo de rochas metamórficas hai. Tamén nas variedades de granito poderíamos atopar granito rosado, porque ten grandes cristais de ortosa, e a ortosa ten un color rosáceo. Tamén en Galicia a veces temos esta rocha que é parecida ao granito, pero que ten menos cuarzo, que se chama sienita. Se chama sienita porque a Catedral de Siena, en Italia, está feita con esta rocha. É un color rosado increíble. E se chama, por eso, sienita. Pero a composición é parecida ao do cuarzo. Tamén podemos atopar lignito, un pouquiño de lignito, e sobre todo, mirad, esta é da lanzada, como vos dixen antes. Estes xistos, e tamén hai pizarras, lousas, sobre todo na zona do Barco de Valdeorras e pola rúa e por ali, pola zona de Ourense, hai bastante lousa, que de feito se explota, un momento, por favor, se explota para a industria, para os tellados e todo eso. Estos serían as pizarras ou lousas galegas. Son as rochas máis características. Que non imos a topar en Galicia? En principio, rochas sedimentarias. Este conglomerado que vedes aquí non o ides a topar en Galicia, ou estalactitas como estas dificilmente en Galicia. Prácticamente serían estos os exemplos máis característicos. De acordo? Sí.